As eleccións autonómicas na Costa da Morte. As eleccións autonómicas en anosacosta.com. anosacosta.com. A información en Sallas, Bergantiños, Fisterra, Soneira. anosacosta.com. A comunicación na Costa da Morte. Contacto @anosacosta.com. Visita do candidato Terra Galega Xoán Gato á comarca de Bergantiños, concretamente a localidade de Carballo. Nesta localidade afirmaba sentirse avergonzado dos gobernantes galegos e calificou de animalada de despilfarro os gastos recentes do Executivo galego, citando o presidente Touriño como líder dun goberno derrochador. É vergonzoso que falen de Galicia por isto. Sinto vergonza de que nos goberna, aseguraba Xoán Gato en Carballo. Evidentemente facía referencias a informacións publicadas polo diario ABC, onde se comentaba, onde se informaba da compra de sillas e de cadeiras por importe de 2.269 euros a unidade, pavimento acristalado de 400 euros o metro cadrado ou unha fiestra inteligente cuyo cristal se fai opaco con un mando de distancia por o prezo de 170.212 euros. Xoán Gato calificaba de desgracia o bipartito PSOE-BNG, asegurando que de repetirse esta fórmula de goberno, Galicia entraría nun camiño sen retorno. Xoán Gato mostrouse confiado de que Terra Galega será chave no próximo goberno galego, agardando conseguir 2 diputados pola Coruña e incluso un por Lugo. Nesta visita a Carballo recorría a feira matinal, reuníase con dirixentes locais e logo mantiña reunións con empresarios da zona, tamén con afectados polo plan residencial do solo da Xunta de Galicia e polo plan acuícola. Por último, Xoán Gato participaba nun acto político no Pazo da Cultura. Minutos antes de entrar nese meeting, ese acto político no Pazo da Cultura de Carballo, falaba connosco. Escoitamos a entrevista con Xoán Gato, líder de Terra Galega. Coloquio con veciños que están afectados polo plan sectorial da Lagoa, e tamén falamos un pouco das problemáticas dos polígonos industriales, e vamos a rematar o día facendo unha charla ahora sobre os proxectos de Terra Galega e sobre o que somos, para facer unha presentación xa máis pública en Carballo, non? Vostede de parques industriais sabe un pouco, non? Sí, son moitos anos no Concello, precisamente nun periódico de gran tirada ven un especial sobre o Narón industrial. A ver, nos dicimos sempre que Galicia ten outro futuro e o pode ter se os galegos collemos autoestima, e o caso de Narón é un exemplo, unha comarca tremendamente castigada por a crisis do sector naval, con miles, máis de 11.000 personas ao paro, etc. Hubo un concello de 60 km cuadrados como é o noso, que colleu sobre as costas o que toda a reconversión industrial, e ahora mismo unhas 350 empresas, máis de 7.000 empleos, etc., en 4 millóns de metros cuadrados que temos repartidos entre 3 grandes áreas industriais, non? Destaca na súa lista a importancia que ten Bergantiños, que ten a Costa da Morte na candidatura de Terra Galega. Claro, intentamos destacar un pouco, en primeiro lugar, a implantación que temos, e en segundo lugar tamén, geográficamente, hemos feito, claro, unha lista que nosotros non somos, non temos o tirón electoral que poden ter os grandes partidos, por lo tanto xa teñen moito andado, porque penso teñen a televisión que sale Zapatero e se siguen detrás del. Entón, o que tentamos foi de xeográficamente distribuir os candidatos por todo, non só por aquí, por a Costa da Morte, etc., tamén a provincia da Coruña do Norte. Eu creo que en todas as provincias temos representación. Estamos moi ilusionados. Que balance faría, de xeito breve, deste goberno bipartito de Galicia? Pois este goberno bipartito foi unha desgracia para Galicia, porque, creou unha expectativa enorme de cambio, enorme, cando se votou, había o goberno, entre comillas, máis progresista que se podía aspirar,
e resulta que é o goberno onde temos a crisis económica non a que ven xeneral, senón a que produce o mesmo Galicia a peor de toda a historia, a que menos traballo creou, non creou un metro cuadrado de chan industrial, decir, non se cumpre nin o 10% mi madre da lei de protección da dependencia, é dicir, este é un goberno derrochador. Eu creo que nadie se lle ocurreu en toda a historia de Galicia arreglar un despacho e gastar máis de 2 millóns de euros, como veo estes días na prensa, ou comprar sillas para sentarse a 2.300 euros cada silla. Dá unha imaxe tremenda que en un país que está loitando por sobrevivir os seus dirixentes se dediquen a derrochar os cartos públicos desta maneira, non? Precisamente acabamos de responder a seguinte pregunta, pero vou a volver a formular. Vostede, se mañán é presidente da Xunta ou está no goberno, compraría un coche máis caro que o de Obama e tería un despacho tipo Falcongrés? Mira, eu teño un concello de 38.000 habitantes. Outro día estuve en un concello similar ao noso que lle chamaban Vila García, e en Vila García o alcalde tiña coche oficial, o alcaldesa, e en Narón non. Eu, cando a miña vida xa conocen o que é a gestión municipal. O diñeiro público é sagrado, e cada euro que se invirte, ainda así se te pode escapar algo, hai que invertirlo en políticas activas e non en políticas suntuarias. Nosotros, é vergonzoso que por o resto de España se sepa unha situación, é como se dicimos vamos a unha casa pobre, non sei que, e na porta pois temos un Mercedes aparcado. Isto é estar fora da realidade da nosa terra, non? Sentiu vergonza vostede cando se enterou desas noticias? Sí, sinto vergonza allea e penso nas familias que están no paro, nas familias que teñen persoas maiores dependentes, nas familias que teñen persoas con minusvalías psíquicas ou físicas. Eu sei que, por exemplo, a axuda de domicilio no meu concello non está coberta todavía ao 100%, e iso que o concello de Narón invirte outro tanto como manda a Xunta. Pois solo co que gastaron nas sillas ou na mesa desa sala de xuntas se podía solucionar o tema de 100 familias de Galicia. Fai falta ter peito para sentarse en esa mesa que costou 40.000 euros, 60.000, non me acordo esa animalada, con esas sillas de 2.000 euros, mentras tantas persoas dependentes necesitan auxilio. Eso é non ter nin sentido da realidade. Eso dá vergonza allea, e eu sí que teño vergonza de que me está gobernando. A penúltima, don Xoán, deme unha razón ou dúas para apoiar a terra galega. Bueno, primeiro porque é un partido que ven a normalizar Galicia. Galicia ten que ser normal, o mismo que Cataluña e o mismo que País Vasco. Os galegos temos que acostumbrarnos a que haya partidos o PP, o PSOE, que están aí, e o Bloque non ten por que ter toda a representación do noso galeguismo, porque nin a merece históricamente, nin porque está facendo ahora no goberno da Xunta, e aparece un partido de centro, partido como é Terra Galega, e esa é a primeira, eso, normalizar Galicia. E a segunda é porque, ademais, se non aparecemos nós no Parlamento e se consolidan estes 4 anos de goberno bipartito, eu creo que Galicia pode entrar, fíjate o que vou dicir, en un camiño de non retorno. Hoxe a provincia de Lugo e a provincia de Ourense ten máis xubilados que persoas activas. Dentro de 4 anos pode haber non retorno económico, pode haber zonas totalmente esnaquizadas, o que se chama sociolóxicamente. Por lo tanto, hai dúas visións. Galicia ten que andar, nos ofrecemos normalizar, e eu creo que o único partido que estas cousas é Terra Galega. E ademais, unha cousiña, gracias por darme este minuto, nosotros non temos ningún líder, entre comillas. A Galicia está en estes momentos calada. Os que poden falar, é dicir, catedráticos da universidade, escritores, xente que pode abrir os ollos, nunca estuvo tan calada. Ni siquiera os poetas nos están dicindo como está falando Galicia. Terra Galega representa, en teoría, unha nova irmandade irmandiña para tratar de abrir unha porta no Parlamento que entre aire fresco.